dicía que algunha de vos botaba os tegos. Membros da Asociación de Xubilados El Enjambre de Chantada convertéronse en actores e actrices e amosaron as súas dotes interpretativas na representación teatral que levaron a cabo pasado sábado na sede da asociación. Pero antes do teatro, os socios tiveron tempo para botar un pé ao son do grupo de gaitas Os Frades do Convento. Posteriormente, todos sentados xa puideron ver a obra de teatro, unha representación da que lles amosamos un anaco. Están criticando de nós, sabe Dios o que din? Sí, sabe Dios o que están falando de nós. Sabe Dios o que excusan falar. Pois excusanse falar tantos, porque algunha vez non soñaba nadie, pero algunha delas era... Non me digas. Me tirou os textos, pero como non é da miña igualdade... Ai, meu queridillo, pois... E además, te vou dicir unha cousa, me gusta moito elegir e non que me elijan, eh? Tu é da renegado se o demo, vamos. Bueno, queridillo, por mira. Sabes o que te digo? Que excusas mirar tanto que xa tes unha edad prudente, eh? E ti tamén. Eu tamén, gracias a Dios. Bueno, cada un ten a que quer, o que? Xa te creo. Mira. Ti dices que tes edad? E ti tamén? Bueno, se ti o dices non é certo, pero mira, nota xa se non nota ben, que temos que dar coño. Sí, é por onde, miña rei? Non por todo, queridinho, por todo. Eu non sei iso. Ti mira, o que tens que fazer, se queres, facémoslo a prova e despois falamos. A prova de que, queridinha, a prova de que a renegada se o demo? Ai, a prova. Que dices? Pero ti que dices, ti que dices a prova de que? Eu digo, xo ben claro. Mira. E non xo nego. Escoita unha cousa, que a prova. Mira, sabes o que di o refrán? Sabe Dios. Una vez viejo, dos veces niño, queridinho. Tamén é verdade. Sí. Mira que... Estar esperando contigo ali na cama. Ai, por mirade para ele. A renegado se o demo. Non son ben feito. Non eres ben feito, claro que eres. A renegado se o demo. Eu quero te moito, eh? Non, xa sei que me queres, pero isto non che é para ti, queridinho. Ai, non... Sin catálogo, é bom coller unha cousa destas.